al crío. Espera, espera, no está. Mira, ¿quién va a hablar de vos? Buenos días a todos. Estamos aquí para hacer entrega unha solicitude a Xunta e a outra Fomento de que fagan a Comisión de Fomentos de Audasa e a Xunta de Galicia para asumir os asuntos que lle solicitamos, tanto de eliminación da peaxe en Rande como de poñer un tramo urbano entre Torres de Padín e Vigo, así como eliminar o tráfico pesado con las parroquias de Teis e de Chapela, e facer distintas saídas e entradas na autoestrada para poder conseguir isto. Esta comisión de seguimento, a conselleira de Fomento, Etel Vázquez, dixonos que se iba a facer no mes de decembro. Despois, escoitamos por parte do ministro de Fomento que iba a ser en xaneiro. Estamos a mediados de xaneiro e aínda non temos nada. En Chapela non temos nin se fixo a reposición dos viales e todos os servicios que racharon para facer a ampliación da autoestrada. Non temos nin data para facer isto, nin ningún coñecemento de nada. O colexio de Igrexia dixeron que en 10 días ían facer o corte de un carril que era unha das nosas solicitudes en 7 días, e ata hoxe pola noite non puxeron máis que uns conos de plástico, unha cosa que podían haber feito en media hora. E eso porque hubo xente da asociación dos pais que lle chamou para que cumpliran o que habían dito. O único que xeron foi poñer uns conos de plástico que tampouco, que en caso dun accidente grave, tampouco evitaría unha colisión contra o colexio. E queremos tamén reclamar da Asociación de Veciños de Chapela que se nos dé datas reais de cando se vai comenzar e cando se vai rematar o colexio Igrexia, así como cando se van a asumir as reposicións dos viais e facer os novos viais, e facer algún novo viais de conexión entre distintas barrios da nosa parroquia. Tamén queremos solicitar a inmediata eliminación do tráfico pesado polo centro de Chapela. Estaba pensando solicitar que se convoque tanto o ministro de Fomento como o presidente da Xunta a convocatoria urgente da Comisión de Seguimento da P9. Como estábase a apuntar, xa se falou de que esta comisión se ia reunir no mes de decembro, non foi así. En xaneiro, bueno, estamos máis da metade do mes, tampouco se reuniu. E non só que solicitamos é que non só se convoque esta comisión de seguimento, senón que na mesma se traten os temas que para nós son prioridades, que non son xa unha reivindicación das parroquias ou dos barrios de Teis e Chapela, senón entendemos que son demandas da cidade e da bisbarra de Vigo, non? Como é a conversión en tramo urbano da P9 desde Padín, que permitiría mellorar as comunicacións en ambas parroquias e a eliminación de parte do tráfico pesado, ao mesmo tempo a eliminación da peaxe de Rande Vigo, cando no outro lado da ponte non temos peaxe, seguimos pagando un tramo que realmente o acceso á cidade de Vigo se sigue pagando por ese tramo de peaxe, e logo tamén medidas contra a contaminación acústica. Eu quero lembrar que tanto Teis como Chapela padecemos desde hai 35 anos un grave problema de contaminación acústica que non somente que digamos os veciños e veciñas, sino que recoñece a propia Audasa en estudos técnicos realizados. Entón, hoxe aquí damos esta solicitude, presentamos esta solicitude, isto non vai quedar aquí, nos aquí o queríamos aproveitar esta comparecencia era para anunciarvos que o sábado 27 de xaneiro ás 5:30 da tarde a Asociación Veciñal de Teixe de Chapela convocamos unha nova movilización, neste caso unha manifestación que vai partir do Centro de Saúde da Chapela e que vai finalizar na rotonda das Torres de Padín para seguir presionando o Goberno do Estado e a Xunta para que realmente dunha vez se tomen decisións, que estamos cansos de anuncios, de estudos, polo tanto é o momento de que se tomen solucións a esta reivindicación que nos entendemos que xa non é só de Teixe de Chapela, que senón é de toda a cidade. É inxusto o mantemento dese peaxe, cando estamos a falar que noutras cidades do país, Santiago, Pontevedra, se pode circunvalar polo entorno destas cidades, destes núcleos urbanos, e non hai que pagar nada, e porque en Vigo
tenemos que pagar por ese tramo. Entendemos que é injusto, xa no seu día, cando foi a eliminación da peaxe, do morrazo deu-se de eliminar a peaxe neste lado da ponte, non foi así, pero agora nos seguimos insistindo cada vez con máis forza, porque reitero, é unha demanda da sociedade. Nos vamos a seguir coas movilizacións, coa presión social, nos agardamos unha moi boa participación na manifestación do próximo sábado 27 de xaneiro. Quero lembrar que xa tivemos unha concentración en novembro na que asistiron moitos centos de veciños e veciñas. Entendemos que a movilización a que pode conseguir que por parte do Ministerio de Fomento se tomen medidas. Tamén o que lle pedimos a Xunta que exerza máis presión sobre o Goberno do Estado, non? Nos tivemos no mes de novembro, en finais do mes de novembro, posteriormente a convocatoria da concentración, unha entrevista coa conselleira, na que amosouse receptiva, pero claro, é certo que as competencias son estatais, pero eu entendo que o Goberno da Xunta ten un papel importante ahora de presionar a nivel de Estado. Eu creo que o presidente debe tomar isto como unha prioridade. As prioridades son estas, non son outras, no caso da cidade de Vigo e dos barrios de Teis e Chantada.